primeira vez que se fai un plan de concertación e que se reúne a todos os concellos, se traballa con todos os concellos e se traballa con todo o sector privado. A primeira vez que eso acontece. Nesta segunda fase ten que acontecer exactamente o mesmo, pero no desenvolvemento do plan estratégico tamén. Temos que traballar conxuntamente para que este plan sexa o de todos. O noso goberno está máis que satisfeito cos resultados deste plan de concertación no que puxemos en marcha mesas de traballo, entrevistas en profundidade e enquisas online que nos permitiron coñecer os recursos, a oferta, a demanda, as nosas potencialidades e aquilo no que tamén debemos mellorar. En definitiva, os retos de futuro e as necesidades do turismo na nosa provincia. Os pedíamos que reflexionásedes sobre como queríades que fose o destino turístico na provincia de Pontevedra no 2020. E consensuamos todos que queremos un destino de calidade e non masificado, un modelo turístico sostible. Algúns datos falan da importancia do sector turístico. Este sector representa 11% do PIB de Galicia, non é ningunha broma, o 11% do PIB. E o 12% da ocupación laboral por sectores. E, polo tanto, que nos xogamos con ter un plan estratégico potente, acordado, consensuado, con recursos que nos permitan desenvolver as liñas estratégicas que aprobaremos dese plan estratégico é a actividade económica da nosa provincia, o crecemento económico e a creación de empregos.